O Servizo de Xestión de Bens Decomisados ven avalado polos seus propios resultados. Dende o ano 2016 a toda agora foron xestionados case 70 bens. Vendéronse 22 turismos de alta gama, un camión e tamén un barco. Estes bens incautados permitiron devolverlle á sociedade dun ou doutro xeito case 160.000 euros. Esta mañá, por quinto ano consecutivo, procedeuse a renovación do convenio de colaboración entre a Fundación Galega contra o Narcotráfico e a Xunta. Intentamos resolver a xestión dos juzgados. Intentamos que sexa ejemplarizante para as novas relacións xuvenís. A Fundación xoga o papel de conexión entre os diferentes actores encargados de xestionar os bens incautados dende os xulgados ata a Fiscalía, pasando polo Colexio de Procuradores da Coruña. Nos intentamos ser boas celestinas, poñer en relación todos estes actores para que, ao final, se cumplan esas providencias e se cumplan esos escritos. E, por suposto, evitar a depreciación dos bienes. Outra das vantaxes deste servicio é o retorno dos bens incautados coa cesión daqueles que non se venderon a entidades sociais, municipios ou forzas de seguridade. Hai moitas cousas que polas súas circunstancias ou polo estado do ben non se pode vender, di a Fiscalía. Entón, que nos dicen, bueno, pues, que o podan de maneira provisional ou permanente, pois facer un uso social e bonito, que eso ten unha posición social e unha aceptación a xente de que eso pois use protección social, a Cruz Roja, unha ONG, unha unidade terapéutica. Iso é moi interesante, darlle no talón de Aquiles a esta xente. A Xunta, pola súa banda, celebra os bons resultados deste servizo. Aquí en Galicia, a través da Fundación e coa colaboración do Colexio de Coruña, estáse facendo. Fomos, eso quero resaltar, fomos pioneiros. Logo a legislación tamén a nivel estatal creou isto que se referiu como a ORGA, que é un acrónimo dunha entidade estatal de xestión de estos bens, pero que está todavía pois en pañales, está iniciando a súa labor e, sobre todo, estáse centrando en bens da audiencia que están a disposición da Audiencia Nacional. Nos vindeiros meses o servizo sacará pois xa 4 novos vehículos, un camión e outro barco de recreo.